Hola, hola. Sí. ¿Y se me ve? Se me ve, sí. Sí, hola, sí, bos días, benvidos, probando. 1, 2, 3, sí, sí.
buen verano. Bueno, empiezo, Álvaro. Bo día a todos e gracias por asistir a esta conferencia de prensa despois da Xunta de Goberno que acabamos de celebrar esta mañá. E hoxe aprobamos 1,7 millóns de euros para a promoción do turismo, a mellora das infraestructuras provinciais e a cooperación cos concellos. 32.000 euros para a promoción dos nosos castelos en festas de interese turístico, 74.000 euros en cooperación cos concellos, máis de 360.000 euros para un estudio relacionado coas tasas de residuos comerciais e máis de 1,2 millóns de euros para a mellora de infraestructuras provinciais en Cangas do Morrazo. En canto á promoción turística, acabamos de aprobar máis de 32.000 euros para a promoción dos castelos de Soutomaior e Sabroso nas festas de interese turístico da provincia de Pontevedra. Destinamos esta cantidade a contratación dun servizo de deseño, produción, transporte, montaxe, desmontaxe, almacenamento, mantenemento e contratación do persoal de atención ao público dun stand, con información sobre estes dous recursos. E desde a Diputación de Pontevedra identificando co lema da campaña Só faltas ti. Trátase dunha medida contemplada no Plan Estratéxico de Marketing dos Castelos de Soutomaior e Sabroso, co obxectivo de invertir nestes bens culturais e as súas contornas para ofrecer un enfoque sostible que teña en conta a súa importancia social. Ademais, as festas de interese turístico son un importante reclamo á hora de promocionar estes castelos debido do importante número de persoas que asisten a estes eventos. Por iso, estivemos e imos estar nas 9 festas da provincia. Cocido de Lalín, na Ribada de Baiona, na Lamprea de Arbo, no Corpus de Ponteareas, na Rapa de Sabucedo, no Albariño de Cambados, na Empanada de Bandeira en Silleda e na Feira Franca de Pontevedra e a Feira do Marisco do Grove. Aprobamos este investimento para o ano 25, pero a previsión é que o contrato que formalizaremos en setembro teña a posibilidade de prorrogarse outros 3 anos cun investimento de máis de 106.000 euros. Ademais, como se saben, porque informamos nunha nota de prensa, temos que celebrar as cifras de visitantes destes castelos. No primeiro semestre, no ano deste ano, Soutomaior rexistrou un incremento de 38% respecto ao primeiro semestre do 24, con prento de 15.000 visitas, e Sabroso recibiu 6.500 visitas. Por lo tanto, seguimos dando pasos para a promoción dos recursos patrimoniais na provincia de Pontevedra. E queremos que estes dous castelos se convertan nun referente no ámbito do patrimonio cultural e medioambiental de Galicia. En canto a cooperación cos concellos, vimos de aprobar unha achega ao Concello de Nigrán por valor de 74.000 euros. E con estes recursos o Concello o que vai facer é financiar a suministración dunha escultura de José Molares Fernández que homenaxea a figura da peregrina. Estará situada no centro dunha rotonda onde conflúen 3 estradas autonómicas e ten como finalidade promocionar o Val Millor entre os peregrinos que fan o camiño de Santiago a través da costa da provincia de Pontevedra. Trátase dun reinvestimento dunha anualidade anterior do Plan de Cooperación Municipal da Diputación. Un dos temas que vimos de aprobar e que ten moitísima importancia é cooperar cos concellos, en este caso en materia de residuos. E outro dos asuntos que aprobamos nesta Xunta de Goberno é a contratación dun servizo de asistencia técnica para a realización dun estudio de caracterización e modelización das tasas de residuos comerciais nos concellos con menos de 50.000 habitantes da provincia cun valor de 362.000 euros. Como saben, levamos anos asistindo técnicamente aos concellos da provincia para que poidan facer fronte a cada vez as maiores exigencias legislativas en materia de xestión de residuos. Esta será unha nova ferramenta que van ter os concellos para cumprir estas normativas. Esta ferramenta o que vai permitir é calcular o custo real do servizo de recollida e tratamento de residuos comerciais. Estamos falando só de residuos comerciais, baseándose na produción e na categorización destas actividades co acordo coa súa tipoloxía a nivel de xeración de residuos. Grazas a iso, garantizaremos que os cálculos das tasas comerciais se realicen de acordo
os principios obligados de equidade, sostenibilidade e eficiencia. E, ademais, desde a Diputación, vamos facer máis de 3.500 visitas a estes concellos para axudarlos. E, por último, falamos agora de estradas provinciais e vimos de adxudicar a contratación da obra de mellora de mobilidade peonil nun treito de preto de 2 km na EP 1002 a Magdalena Aldán en Cangas de Morrazo por un valor de máis de 1,2 millóns de euros. Trátase dun proxecto que desenvolve a través dun convenio mediante no cual a Diputación aporta o 80% e o Concello o 20% restante. Con estes recursos vamos mellorar as condicións de seguridade e mobilidade para peóns e vehículos nun tramo de 1.850 metros desta estrada, na que se va a construir unha senda peonil, se implantarán zonas de convivencia e se mellorarán os servicios afectados pola execución das obras. A empresa adxudicataria de construcións FECHI SLU, que terá un prazo de execución de 10 meses para realizar estas obras. E con estas actuacións seguimos investindo no conxunto de redes de estradas provinciais que queremos que estean nas mellores condicións tanto para vehículos como para peóns. Isto todo da Xunta de Goberno, non sei se tedes algunha dúbida disto, de algún outro tema. Pois moitísimas gracias, bons días a todos e vémonos na próxima semana.